Hai alguén que este interesado en contribuir conmigo económicamente simplemente a que estas dúas criaturas podas sentir súas, será que xa levo tempo tramitando, pero dende fai uns días xa é oficial. Estas dúas criaturas que teño aquí, esta ternera, este ternero, que iban a, bueno, pois son fillos ambas de dúas vacas cachenas, son de raza cachena, que non sei se os que nos seguides a miraríades, que axudei a Miguel, un rapaz da nosa parroquia, a telas no monte, pois estas dúas crías, crías que xa non tan crías, que xa teñen un ano, pois ian a ser vendidas, porque ele non podía facerse cargo das 4, bueno, pois para sacrificio, mellor a femia para recría, pero o macho para sacrificio para carne. E compreillas, que é unha barnada que xa levo tendo un montón de tempo, para seguir tendoas no monte, seguir ampliando un pouquiño, bueno, pois en vez de que estiveran solo aquelas dúas, que haya, bueno, pois que haxa mínimo estas 4 e se pode seguir crecendo pois mellor. Por agora non teño un fin que sexa, como vos digo, a de sacrificio, simplemente era, polo menos para min, o feito de ter esta especie que está en perigo de extinción, que me encanta, dende unha anécdota que xa contarei que me pasou fai 20 anos, bueno, sí, por aí, 15 anos. Entón, quero facervos unha proposta, porque isto falei con moitos colegas. Gastei 1000 euros en cada unha delas, bueno, por outros gastos a maiores que teñen, tema de seguro, uns rulos de complemento alimenticio que tamén compramos aí neste tempo que comprou Miguel. Hai alguén que este interesado en contribuir conmigo económicamente simplemente a que estas dúas criaturas podas sentir súas, cada un co que queira, pois sin iso, en colaborar, en sentir as súas. Agora mesmo non teñen nome, pois en crear un vínculo, como poñerlles o nome. Bueno, pois iso, é un día que en sexa de aquí cerca, pois ir a velas, ver como están no monte. Se hai alguén que este interesada en que estes dous bichos que iban a ir para Matadero, pois que contribuir a sentir os seus. Entón, nada, felices festas e todo este tipo de cousas que a veces, bueno, pois cada un coas súas circunstancias, non? Pero que as levemos o mellor posible. Unha aperta moi forte e seguimos en contacto. Que bonitas. Que majas son.